antes de comezar co coloquio que nos trae hoxe aquí, a compañeira Noelia quere ler un manifesto. Boa tarde a todas. O feito de ler hoxe este manifesto ten que ver co rexeitamento como integrante do colectivo feminista de As Pontes, que formamos un montón de mulleres deste pobo, o rexeitamento que queremos amosar fronte á masacre machista a que se nos está sometendo e concretamente, neste caso, con motivo do asasinato do neno de 11 anos da Coruña. Onte foi un día máis para xuntarnos, xuntas na dor, xuntas na traxedia. Onte ás 8:30, convocadas polo colectivo feminista de As Pontes. Media hora antes, nas principais vilas de Galicia, convocadas pola Marcha Mundial das Mulleres. Esa mesma mañá, diante do Concello das Pontes, convocadas pola Administración local. Tamén estivemos o martes convocadas, e a semana pasada, e a semana anterior. E, de feito, non son capaz de lembrar cando non sucedeu, cando non fomos convocadas. Asasinan as mulleres e asasinan as nosas crianzas. E todo o mundo a mirar para outro lado. Un neno de 11 anos asasinado polo seu propio pai, porque, segundo din as testemuñas, dixo que lle iba a dar a súa exmuller onde máis lle doía. Unha vez máis, unha muller castigada por non dobregarse a un sistema patriarcal que nos afoga, que nos oprime. O exmarido non é o único asasino deste neno, como aínda a día de hoxe se pode obrigar a cumprir un réxime de visitas cunha persoa condenada por maltrato familiar. Como non se tivo en conta a voz dunha crianza que rogou ao xuíz non ir co pai porque lle tiña medo. Como podemos seguir poñendo os ollos nas vítimas? Mentres acodimos ás concentracións no noso país, unha muller estará sendo prostituída, outra agredida, outra violada, outra humillada e tal vez outra asasinada. E basta xa. Queremos que se nos escoite. Non queremos seguir sendo vítimas do terrorismo machista. E por iso xa non rogamos, exiximos ás señoras políticas e os señores políticos que cumpran o Pacto de Estado contra a violencia de xénero. Loitemos todas unidas, porque contra a violencia machista tócanos loita feminista. Gracias. Moitas gracias, Noelia. Bueno, antes de presentarvos as nosas convidadas, imos ver a modo de introducción o vídeo Terra do proxecto Contra os Elementos, no que contan a súa experiencia Paula Mallobre, atleta e adestradora, e Verónica Boquete, futbolista profesional, adestradora e embaixadora da UEFA para o desenvolvemento do fútbol femenino. Un torbellino que non paraba nunca quieta, sempre estaba facendo algún tipo de actividade. Coa raqueta, era collendo a bicicleta. Me acordo que a primeira carreira xa foi desde os 3 aniños, o sea que desde aí a todas as carreiras así que máis ou menos pola zona estaban por aquí preto, pois xa iba a todas. Recórdome sempre xogando fútbol, con 5 ou 6 anos no meu primeiro equipo, o do barrio, era estar tanto na calle como na escola, como na casa, sempre co balón. Había unha norma federativa que non deixaba as nenas xogar cos nenos, co cal eu iba a adestrar, iba aos partidos a fin da semana, pero non podía saltar ao campo. Entón, entender eso con 5 ou 6 anos era difícil.
Eu tuve o primeiro, se pode dicir, sentimento de decir, bueno, non estás no sitio oportuno, cando empecé a xogar no fútbol, que era masculino. Era pequena, empecé con 5 anos a xogar o fútbol. Non había ningunha muller, fun a primeira muller que xogou precisamente aquí no equipo do Numancia de Ares. Os meus pais iban sempre aos adestramentos, levábamos partidos, pero tamén sufrían porque veían que non me deixaban xogar. De inicio sí que se veu como está xogando unha nena cos nenos. Nos comezos, para min, o fútbol foi un deporte individual, máis individual que colectivo, porque era colectivo no campo, pero todo o que era fora non tiña nada que ver cun equipo, sino que eu cambiábame sola, duchábame sola, bueno, non foi doado. A verdade é que sempre o que máis me gustou foi correr. A min o balón me gustaba moitísimo, xogar o fútbol me gustaba moito, pero correr sempre foi como meu, bueno, me vado de todo e sen sequera entrenar moito, disfruto moitísimo nas competicións. Desde pequeñaja de todo, porque o primeiro campeonato provincial, que só era provincial, aínda a provincia da Coruña, o fixen con 8 anos. Ese xa escalamos o galego, ese mesma tempada, e, bueno, foi así pasando, e despois a chegar os primeiros campeonatos de España que se fan en categoría cadete, e xa foi o salto aí, bueno, a algo máis. Pois xa desde que categoría cadete que me cadraba o 3.000 metros en pista cuberta en inverno, foi a miña primeira competición nun campeonato de España e xa ganei esa proba e, bueno, foi todo rodado. Paula Mallobre, vencedora deste campeonato galego na categoría cadete. Paula, foi moi difícil a carreira, creemos desde fora que non, que dominais a carreira casi sempre, non? Sí, a carreira dominei bastante ben, pero o percorrido non é moi bo. Quizá, pois, o primeiro mundial, porque eu era unha nena que tiña 14 anos que estaba aí nada, espabilando, e, bueno, pois meterme eso, pa Lión, eu soa, non puderon ir nin meus pais a verme siquiera, te ves e dis, bueno, acabo de empezar, estou en Lión, o sea, hasta onde podo chegar se sigo correndo, sabes? Entón, como que che dá alas para decir, bueno, hai que soñar co que che veña. Cando tiña 15 anos sabía que tiña que rematar de xogar cos rapaces porque non se pode, non hai fútbol mixto. Fichei no Xuventud Aguiño, que era o clube pois que me daba a oportunidade de xogar en Liga Nacional, era un equipo femenino en Liga Nacional. Aí pois descúbrenme os seleccionadores españois, dou o salto á selección e a partir de aí pois os clubes de primeira división pois tamén se interesan e danme a oportunidade de poder ir. Conseguín 2 Copas da Raíña, perdín 2 ligas, empecé a xogar ca selección absoluta, onde conseguín o Pichichi en 2 tempadas. A Liga Americana estaba considerada nesos momentos a mellor liga do mundo, que as mellores xogadoras. Eu estaba acostumada a velas por televisión, cando xa había unha cita importante como un Mundial, unha Eurocopa, uns Xogos Olímpicos, eu vía esas xogadoras e agora xogaba con elas ou contra elas. Eso foi, ao principio foi impactante, pero chegou o final e deronme o trofeo a mellor xogadora, MVP, a nivel internacional fíxome un oco e doume a conocer. Acadei a Champions con Frankfurt, acadei a Bundesliga co Bayern de Múnich. Eses, a nivel de clubes, eran os 2 títulos que máis gañas tiña de conseguir. E, bueno, pois agora a seguir. Cando corro, pois, mira, sempre me axudou época de exámenes, época de moitísimo estrés, traballo xa agora cando fun máis maior,
para sentirme, pois eso, libre, desestresarme, non pensar en nada. Unha das grandes ventaxas que ten, digo, a sorte, porque a ruta é que vas vendo un montón de cidades. Cada cidade que compitas, se tes unha media maratón, a ves por completo. Eso é un luxo. Claro, vou, bueno, pois disfrutando de todo o paisaxe, disfrutando da xente, porque hasta hai moita máis xente que te vai animando durante todo o percorrido. O facer atletismo a maiores, pois sempre me reconfortou personalmente e fun gañando moitísimos valores. Cando eu comecei non había referentes femininos. Eu recordo que o meu referente feminino, a miña xogadora de referencia foi a brasileña Marta, e foi xa cando eu tiña unha idade e de feito pois acabei xogando con ela e compartindo vestiario durante 3 anos. Partimos da base de que España é un país machista. É un país machista porque dende hai moitos anos é unha realidade, e ata non fai moitos que unha muller fixese deporte estaba mal visto, e para canto máis pois que unha muller practicase fútbol. O fútbol é o deporte rei nacional, pero é o fútbol masculino, co cal é como un coto privado que ata o de agora era como nos educaban. Eu sempre digo que educar en igualdade é a clave de todo. Si os rapaces e rapazas de agora van educados da mesma maneira que foron os nosos avós ou os nosos pais, pois será todo máis complicado. Si hai realmente un cambio e se educa para unha igualdade real e non só teórica, pois eses rapaces chegarán a adultos nuns anos e educarán e verán as cousas de maneira diferente. Creo que o atletismo ou calquer outro deporte, o sea, simplemente o facer deporte se conleva moitísimos beneficios que van moito máis alá de facer o propio exercicio en sí. Bueno, coñecer moitísima xente, viaxear, gañar en espírito de superación en moitas ocasións que te ves pois en situacións despois da vida. Darlle un pouquiño máis de valor, e de valor non só ao fútbol ou non só a un deporte en concreto, sino en máis os valores que ten intrínseco o deporte, como é a superación, a autoestima. Pois que se animen a probar a facer algo de exercicio que creo que lles vai a vir emocionalmente, psicolóxicamente, bueno, e físicamente ben para todo, o sea, para poder facer unha vida despois moito máis saudable e encontrarse moito mellores con elas mesmas. Bueno, logo comentaredes vos, se queredes, o que máis vos chama a atención da experiencia destas deportistas. Eu destacaría pois as súas impresións de non sentirse nun lugar adecuado, non entender por que non poden xogar cos compañeiros nenos, ou o feito de sentirse soa nun deporte colectivo, non? Esas situacións cotiás as que se teñen que enfrontar as mulleres á hora de practicar deporte, pois son as que hoxe nos traen aquí.
Entendemos que os valores e os beneficios que aporta o deporte non debería ser unha cousa de sexos, non? A situación da muller no deporte actualmente está cambiando progresivamente, aínda que segue sen dárselle a mesma importancia a un éxito conseguido por un equipo masculino que por un femenino. E a diferencia entre homes e mulleres nos deportes colectivos é moito maior que nos deportes individuais. Unha das razóns é que todavía un gran número de deportes colectivos se vinculan directamente con características consideradas masculinas. Serían deportes de forza, potencia e resistencia fronte a deportes que serían sinónimos de flexibilidade, expresividade ou rítmica, nos que si terían cabida as mulleres por ser características ligadas ao sexo femenino, vamos. Ademais, os deportes considerados masculinos seguen a estar moito mellor pagados que os habitualmente femeninos e aínda no mesmo deporte os homes cobran cantidades moi superiores ás das mulleres. Un exemplo é que as mellores futbolistas españolas teñen un sueldo inferior a 1.000 euros, nada comparable coas ganancias millonarias dos futbolistas homes, non? E todo isto fai que o deporte sexa un dos sectores nos que a muller se ve máis vetada, xa que para que unha muller se poida dedicar profesionalmente ao deporte necesitaría dunha boa financiación, tanto pública como privada, cousa que hoxe en día é prácticamente inexistente. Os datos din que as mulleres son máis visibles no deporte agora que nunca. Dun total de 997 atletas, só 22 mulleres competiron por primeira vez en París no ano 1900, mentres que nas Olimpiadas de Río participaron aproximadamente 4.700 mulleres, o que sería o 45% de todos os atletas. Aínda así, o certo é que nenas e mulleres de todo o mundo obteñen menos oportunidades, menos dereitos e menos seguridade á hora de practicar deportes. E cando chegan a ser atletas profesionais, atópanse con un teito de cristal e unha gran brecha salarial, non? Fora do campo de xogo, as mulleres tampouco contan con representación suficiente nin nas esferas de liderazgo das organizacións deportivas, nin nas compañías de prendas deportivas, nin nas empresas anunciantes. Ata xullo de 2016, 22 mulleres son membros activos do Comité Olímpico Internacional, o que supoñería o 24%, e 4 mulleres, que sería o 25%, son membros da Xunta Executiva. Polo tanto, menos atención mediática, menos patrocinadores, menos diñeiro, menos oportunidade para mellorar, non? Para que nos falen sobre todo o que conleva ser muller no deporte, temos a 5 convidadas que nos contarán a súa visión, as súas experiencias e nos falarán dos valores que se están a transmitir hoxe en día para conseguir unha educación deportiva igualitaria. Vou facer unha pequena introducción de cada unha, comentando unha pequena parte do seu percorrido. Carla da Silva, graduada en Ciencias da Actividade Física e do Deporte, coordinadora na Asociación Galega de Xestores Deportivos, estudiante do mestrado en Discapacidade e Dependencia e xogadora de rugby. Na tempada 2013-2014 foi subcampiona de División de Honra co CRAT e na 2015-2016 acadou o 4º posto coa selección galega no Campeonato de España. Noelia Rodríguez Álvarez, educadora social, experta en igualdade, integrante da Xunta de Goberno do Colexio de Educadores e Educadoras Sociais de Galicia e do colectivo feminista de As Pontes. Técnica de exclusión social no Centro Penitenciario de Pereiro de Aguiar, no que coordinaba os programas de preparación á vida en liberdade e intervención socioeducativa no delito. Coordinadora do Programa de Acompañamento á Inserción Laboral de Persoas Reclusas SAL, de Red Araña, en colaboración co Centro de Inserción Social Carmen Avedaño de Vigo. Coordinadora para a provincia de Ourense do Programa Clara para mulleres en proceso de integración social e laboral, en concreto víctimas de violencia machista. Tamén é formadora en igualdade e, ademais, foi unha das primeiras pontesas en xogar no Fendetestas na selección galega de rugby. Pilar Neira Martínez, xogadora e adestradora, comezou a súa traxectoria no mítico Carbo coruñés no ano 76. Gañou 3 campeonatos estatais, 2 co Carbo e 1 coa Irmandiña. Tamén co Carbo participou en 2 torneos, 5 nacións, logrando o subcampeonato en Orleans, en Francia. Como adestradora, está marcada por ser unha das 4 primeiras mulleres españolas que logrou o título para entrenar nos anos 80. Acadou 3 campeonatos de fútbol sala
2 campeonatos estatais e un subcampeonato coa selección galega femenina de fútbol praia. Neste momento é a presidenta de Mudega, a Asociación de Mulleres Deportistas Galegas, do Ventorrillo Fútbol Sala e da Asociación Coruñesa de Clubs Femeninos, de Clubs Deportivos, perdón. E, ademais, dende xaneiro, adestra 2 equipos, o masculino e o femenino, no Centro Penitenciario de Teixeiro, formado por internos e internas. Lucía Legazpi Bouza, exdeportista, coñecida pola súa gran carreira practicando taekwondo, varias veces campeona de Galicia, dobre campeona de España, bronce no Europeo Júnior de Croacia 96 e bronce no Mundial Júnior de Barcelona. Mellor deportista pontesa no 95 e no 96, estivo a piques de converterse na primeira representante olímpica de Aspontes no Sydney 2000 e actualmente policía local aquí en Aspontes. E Manuela Vilaboi Romero, licenciada en Pedagogía na área de Orientación e Educación Especial, experta en programas de intervención, asesoramento e orientación familiar e con numerosa experiencia teórica e práctica en atención a persoas maiores, igualdade e violencia de xénero. Dende decembro de 2002, exerce de educadora familiar no Concello de Xermade, onde estivo está a fronte de cuantiosos talleres e programas sociais e familiares como o programa de Vacacións en Paz para nenos e nenas saharauis, talleres de memoria, de técnicas de estudo, campamentos rurais. Como deportista, practicou atletismo dende os 6 anos, participando numerosas veces nas Olimpiadas de Endesa e na carreira do Venus, a que hoxe en día sería a San Xosé. Tamén xogou o baloncesto dende os 10 anos ata os 21 no Veliña, que chegou a estar en segunda división. Como vedes, temos aquí hoxe a 5 grandes profesionais, así que doulles paso para que comecen a contarnos. Bueno, boas tardes a todas e todos. Como ben dixo Jessy, son graduada en Ciencias de Actividade Física e Deporte e tamén son xogadora de rugby. Ademais, son compañeira de Mónica Castelo, que sae na parte de Lume deste documental, e tamén fun alumna de María José, profesora de Socioloxía, que sae na parte de Futuro. Falando precisamente de Mónica, ela e as demais xogadoras do equipo de rugby Crat Coruña veñen de quedar subcampeonas de España de División de Honor este mesmo fin de semana, perdendo a final por só un punto. Cantas ou cantos de vós sabíades iso? Cantas de vós sabíades que hai un equipo galego xogando na máxima categoría de rugby en España? Pero isto vai máis aló. Cantas de vós coñecedes a Vanessa Rial ou a Paula Medín? Estas rapazas foron diploma olímpico da modalidade de rugby a 7 nos Xogos Olímpicos de Río. E coñecedes a Elsa Porto, a Helen Roca ou a Rocío García? Pois son deportistas internacionais que xogaron mundiais europeos coa selección española de rugby nos últimos anos e moitas delas estarán no mundial deste verán en Irlanda. E todo isto sen saír dos límites da provincia da Coruña. É verdade que o rugby é un deporte minoritario, pero tamén é verdade que todas estas deportistas teñen que compatibilizar as súas vidas persoais e laborais para poder adestrar, para ir ás concentracións, para xogar. E moitas delas rematan tendo que botar o freno por non poder permitirse o luxo de xogar na selección española. De todos os xeitos, é certo que probablemente se isto correse cos homes, estaríamos na mesma situación. E é porque o rugby é un deporte minoritario. Pero, na miña opinión, neste aspecto, somos un pouco afortunados, porque isto fai que todas e todos nos unamos para facer que o rugby medre, deixando de lado as diferenzas de xénero e facendo sitio a todo aquel ou toda aquela que se queira unir a nós. Neste punto, véxome na obriga de citar o Clube de Rugby Fendetestas, que na actualidade nos está brindando todas as facilidades para que nun futuro próximo Aspontes volva a ter un equipo de rugby femenino. Pero para min, a clave está na base. Temos que educar as nenas e os nenos para que coñezan un deporte en igualdade. E con esa idea eu empecé a estudiar INEF. Como a maioría das miñas compañeiras e compañeiros, cheguei alí coa intención de convertirme na mellor profesora de educación física do mundo. Pero ao pouco tempo xa entendera por que o meu profesor de educación física da ESO poñía os rapaces a xogar ao fútbol e as rapazas a xogar ao brilé. Primeiro de carreira, segundo mes de clase aproximadamente. Unha compañeira miña, baixiña, 1,50 e delgadiña, dille ao profesor que non vai facer a clase porque ten unha lesión no ombro. «Ai, estas ximnastas», responde el cheo de razón. Pero quen lle dixera ese home que a miña compañeira era ximnasta?
naide, el deducirá polo seu corpo, cando a realidade era que a miña compañeira é piragüista. Mais exemplos. Clase dun deporte colectivo. O profesor xúntanos ás rapazas e dinos que, que é mellor que nos quedemos practicando un pouco a técnica, porque os rapaces van facer un partido e así faise máis dinámico. Pois moi ben. Outro, deporte de loita. Poñémonos por parellas e eu poñome cun tío. A ver, para poñernos en situación, na miña clase éramos 20 rapaces e 6 chicas. Así que se che toca algunha vez con un tío de parella, pois é o que hai. Pois o profesor acércase a min e dime, mira, se queres podes quedarte fora mirando, porque claro, non quero que te manques, se che cae en riba ou che fai dano, non, eu prefiro que te queres fora. Pero estamos de broma. E despois están as raras do grupo de estudo de xénero, que parece que se teñen que esconder para ir ás reunións, para que a xente non as mire mal. 8 de marzo, Día da Muller. Entro no baño das chicas e vexo que hai dúas mirando un papel que hai pegado no espello. Pregúntolles que é e contéstame, nada, isto é algunha tontería desas das pesadas de xénero. Achegome a ler. Alerta, a imaxe que vexas neste espello pódese ver afectada polos estereotipos desta sociedade. Basta de presión estética. Pois se ti, muller nun mundo de homes, crees que isto é unha tontería, vamos aviadas. Con isto quero dicir que así é como nos educan e como nos preparan aos futuros profesores de educación física. Obviamente, hai profesoras e profesores que velan pola igualdade e intentan nos transmitir a súa forza e os seus valores. María José é unha delas, e ela expresa moi ben no vídeo. Di, preocúpame o tema da formación. Estes estudantes que están agora na facultade son os futuros adestradores, os futuros monitores, os futuros profesores. É necesario reflexionar sobre as cuestións de xénero para que no momento no que estean educando non haxa situacións de discriminación nin se reproduzan os estereotipos de xénero. Pero María José é unha minoría dentro do profesorado en INEF. Agora estou estudando un máster en discapacidade e dependencia. A maioría das miñas compañeiras son educadoras sociais. Hai algún traballador social, algún psicólogo. E claro, eu cheguei ali pensando que eso iba a ser a panacea de igualdade. Pois o segundo día xa me levei a primeira na frente. Estábamos na cafetería, coñecéndonos un pouco, e eu dixen que xogaba rugby. As caras que ali puxeron non se me van a esquecer na vida. E xa empezaron os típicos comentarios. Pero iso non é moi bruto. Hai rapazas que xogan a iso. Pero non é só para tíos, é un longo etcétera. Eu estou segura de que fixeron todos estes comentarios de maneira inconsciente, porque máis adiante me demostraron que ese non era o seu xeito de pensar. Pero claro, isto que sucede cando non tes o chip conectado. O que che ensinaron de pequeno todavía segue aí, e convírtese nun automatismo que sai a primeira de cambio e é moi difícil de parar. Temos que cambiar a pirámide desde a base, porque os nenos e as nenas son como esponxas. E como exemplo disto, e xa para finalizar, contovos unha anécdota. Unha amiga e compañeira miña, que pertence ao grupo de estudos de xénero, levou a cabo un proxecto coeducativo no clube onde é adestradora de nenos e nenas benxamíns e alevíns. Entre outras actividades, ela puxolles un vídeo dun partido masculino de fútbol americano. Preguntoulles se as mulleres poderían xogar a este deporte, e os nenos de seguido contestaron que non, que eso era imposible. Por qué? Porque, é moi bruto e pódense facer dano. A continuación, entrou na clase unha compañeira e díxolles que ela xogaba ao rugby, que era un deporte moi similar e que ela xogaba nun equipo feminino. Fixeron unha sesión de iniciación e, cando rematou e xa estaban recollendo, un rapaz achegouse á miña compañeira e díxolle que o rugby, a pesar de ser un deporte de chicas, era moi divertido. A miña compañeira, extrañada, preguntoulle, pero como un deporte de chicas? E el dixo, claro, o fútbol americano é de chicos e o rugby é para chicas. Pois claro, ela puxéralles un vídeo de chicos xogando ao fútbol americano e despois xogar ao rugby cunha chica. Aquel neno era a primeira vez que vía eses deportes. Os nenos e as nenas aprenden o que ven e non aprenden o que non ven.
Moitas gracias. Bueno, Carla, hai educadoras sociais que xogamos a rugby algún día. Sí. Bueno, de novo, boas noites, boas tardes. Creo que ao final o fío que nos vai a ir unindo a todas é bastante interesante, porque sin ter lido nada do que iba a dicir Carla, ao final atopo que me toca o paso seguinte, non? Cando me dixeron, cando María falou comigo para participar nesta mesa sobre muller e deporte, bueno, eu todo o que leva a muller vou, e despois pois lo vamos viendo. Entonces, bueno, dinlle voltas. Non son unha gran deportista, eu xoguei a rugby, é certo, naquel primer Fendetestas feminino e na primeira selección galega de rugby, pero eso foi alá por lo ano 93, 94 e apurándome moito 95 e aí se acabou a miña trayectoria deportiva, co cual non podo vir aquí a dar un exemplo de deporte feminino. Pero si por a miña experiencia laboral, sobre todo en formación en igualdade, si me apetecía darlle ese enfoque de que o que nos están a meter polos ollos cando se fala de deporte e cando se fala de muller. Entón, podemos poñer a seguinte diapo e... Perfecta. Sempre a uso. MediaMarkt dá moito xogo para poder falar de sexismo. Este anuncio é dun mundial no que íbamos a ver as mellores dianteiras do mundo. Evidentemente, están facendo un símil de fútbol e sexualidade que a xente se toma como algo moi normal. Pero eu non vexo ningún balón de fútbol por ningún lado. Eu vexo tetas, falando claro. Como estos hai moitísimos, vale? Collín este, pero é un dos exemplos, é unha imaxe que fala por si sola, no que se está reducindo a muller a un papel, a un componente de adorno no deporte, vale? Isto vémolo no fútbol, vémolo nas motos, vémolo en tenis, vémolo nos deportes, en todos os deportes que vos queirades plantexar, vamos a ver esta sexualización da muller. Falando de deportistas, hai mulleres deportistas e, como decía antes Carla, non as coñecemos porque os espacios que lles dedican son mínimos, pero se poñemos a seguinte diapositiva, a maneira dos medios de comunicación de referirse ás mellores deportistas do mundo, é moi interesante. Las 6 deportistas máis sexys de los Juegos Olímpicos de Río de Janeiro. Non sei, eu pregúntome se falar do sexy ou non sexy dunha muller de cara a uns Xogos Olímpicos ten moito que ver co seu rendemento deportivo ou veño a semellar isto un pouco a cando vamos ás entrevistas de traballo e nos din, estás casada e te vas a casar pronto e vas a tener hijos e despois falas cos homes e eles isto non lle preguntan. Se eu estou casada non vai a influir no meu rendemento laboral e se soi máis ou menos sexy tampouco vai a influir no meu rendemento deportivo. De feito, non o trouxen, pero outra das imaxes que había era da porteira dun equipo de fútbol e non lembro de que selección era e o comentario que había, o pé de foto, era que, a pesar da cantidad de hamburguesas que se comía, pois porque era unha persona que estaba, non vou decir que tiña sobrepeso, porque sobrepeso non tiña, pero non era a imagen estética perfecta, a pesar das hamburguesas que comía, paraba moitos goles. Esta é unha publicación do ano pasado. Non sei se algunha das persoas que estades aquí, ou mellor sí, porque evidentemente se estades aquí é porque algo de sensibilidade co tema de muller tedes, pero non sei se coñecedes a Carolina Marín. Carolina Marín é unha supercampiona en bádminton, foi campeona olímpica en Río, 2 veces campeona mundial, 3 veces campeona de Europa, Premio Nacional do Deporte no ano 2014, medalla de bronce da Real Orden do Mérito Deportivo no 2014 e medalla de ouro da Real Orden do Mérito Deportivo no 2016. Se me pos a seguinte, o máis importante
para os medios de comunicación dunha muller que xa vedes que gañou poucas cousas, este foi o titular. E hasta xa echa do novio. Isto é o máis importante da carreira intachable dunha superdeportista que ten novio, porque, bueno, a ver, todo o mundo sabe que as mulleres, para sentirnos realizadas, temos que ter novio e fillos. Senón, a nosa vida non vai a estar completa. Entonces, esta muller, pois, despois de gañalo todo, por fin se echou un novio. Entonces, pois, moi ben por ela. No ano 2016, a donostiarra Maialén gañou o ouro en piragüismo e o titular dun xornal dicía o seguinte: Maialén e o triunfo da conciliación. E é maravilloso, porque as deportistas, as mulleres deportistas, e aquí teño a ambos lados compañeiras deportistas que saben mellor que a min porque o viven en propias carnes, pero as mulleres temos que chegar máis alto en todos os niveis, pero aquí estamos falando de deporte. Temos que chegar moitísimo máis alto para conseguir un minuto nun programa deportivo. A Cristiano Ronaldo só lle fai falta cambiar a raya de lado, e a Messi lo mismo, ponerse el pelo un poquito máis amarillo, e salen. Nos non, nos temos que gañar moitísimo. E cando nos dedican unha reseña nos espacios deportivos, sempre é baixo un estereotipo de xénero. Maialén e o triunfo da conciliación. Hai homes deportistas que teñen fillos e teñen fillas, e nunca vin que se falase do seu éxito na conciliación e como facían para entre biberón e biberón entrenar un rato. Entonces, claro, ao final a minha sensación que me queda é que o que se está a decir é, bueno, moi ben, bonita, mira, xa tes atendido o marido, tes as crianzas tamén atendidiñas, entonces ahora, ves como se te esforzas un pouquiño tamén podes conseguir cousas? E a isto le llamamos conciliación. Vou vos citar, xa para rematar, que non me quero alongar demasiado, e se me poño a falar sobre muller, teño rollo para horas, algunhas frases que saquei hoxe de internet que nos deberían sacar como poucos colores. No creo que una mujer tenga las capacidades físicas para conducir rápido un Fórmula 1 y además no se la tomaría en serio. Isto dixo un señor que é o dono da Fórmula 1. Luis Figo, ex seleccionador portugués, dixo: no suelo contestar a la prensa catalana, pero te voy a contestar porque eres guapa. Carlo Ancelotti dixo: el Atlético no es violento, lo que pasa es que esto no es un juego para señoritas. Mijatovic dixo: las mujeres no deberían hablar de fútbol porque no son aptas. Un tal Rudi Guttendorf, que a verdad que non teño moi claro quen é, dixo: en la cama una mujer puede ser maravillosa, en una cancha de fútbol me parece horrenda. Blatter, expresidente da FIFA, dixo: dejemos que las mujeres jueguen con ropas más femeninas, como en el voleibol. Tyson Fury, boxeador, dijo: yo creo que el mejor lugar para una mujer es en la cocina y de espaldas. Esa es mi creencia personal, que me haga una buena taza de té. Esto es lo que yo creo. Djokovic dijo: tenemos muchos más espectadores en los partidos de hombres, deberíamos ganar más. Como xa ganan pouco máis que as mulleres, pois aínda un pouquiño máis. E poderíamos seguir. A miña aportación como educadora desde o punto de vista socioeducativo é certo que me custa moitísimo, tanto no vídeo como a compañeira Carla falaba moitísimo da importancia da educación. A min cóstame saber por onde temos que cortar para acabar co sexismo no deporte. Falamos de igualdade, hai igualdade legal, pero en algo debemos estar de acordo. A igualdade debe ser transversal na educación, debemos traballar sempre con perspectiva de xénero, pero nunha sociedade patriarcal na que todo está tan asimilado como algo natural e tan normalizado, pois bueno, haberá que ver por onde empezamos. Hoxe en día é habitual ver mulleres nas tertulias deportivas, pero cando non comentan algo ao gusto de quen está a ver o programa en cuestión, pois, se me podes poñer a última diapo. Bueno, este era un exemplo tamén, é a seguinte máis. Vemos isto. Lo único culero del partido es la Reimers, sintiéndose experta en fútbol. Regresa a la cocina, perra, tus opiniones son estúpidas. Podemos asegurar que isto non é algo aillado, isto non é algo que tuven que rebuscar demasiado para atopalo.
Non hai máis que entrar, sexa de deporte, sexa de calquer outro tema, a unha muller opinando para que corran, non vou decir ríos de tinta, porque en internet os ríos de tinta non corren, pero unha cantidad de comentarios de estas características impresionante e aberrante, ademais. No mesmo mundo da arbitraxe, as frases que máis se escoitan son volve para a cociña, vai atender o marido, andas a provocar e un día vas a ter un desgusto, etc., etc., etc. Invítovos a ver xornais, espacios deportivos, ver o tratamento que se lle dá ás mulleres e aos homes e, a partir de aí, reflexionar. Seremos quen de superar as desigualdades? Gracias. Sí. Hola. Boa tarde. Primeiramente, agradecervos a invitación para formar parte desta mesa. Eu si son un deportista, evidentemente, co meu tipo ahora mesmo, co meu peso. Bueno, xogo a pádel ainda, pero, bueno, fai tempo que dixei que abandonei o deporte activo, pero sigo vinculada ao deporte noutros xeitos. Como xa son maior, teño 53 anos, vivín moitas experiencias, en da que pasamos de espectadoras a protagonistas activas no noso estado, o deporte e o gran escaparate da desigualdade. O sexismo no deporte manifiéstase na cobertura que nos ofrecen os medios de comunicación, na escasa presencia das mulleres nos órganos de dirección e xestión do deporte e nas brechas salariais. A cobertura nos medios de comunicación. Nun estudio de prensa deportiva realizado ano pasado durante 16 días, analizados AS, Marca e Mundo Deportivo. E aparte, na televisión de deportes andaluza. Por cada un minuto dedicado ao deporte femenino na televisión, emitíronse 19 minutos dedicados ao deporte masculino. Na prensa, o que vos decía, son 11 páxinas falaban do deporte femenino neses 16 días contra as 2.313 que falaban do deporte masculino. 105 fotos femeninas ante as 1.586 fotos masculinas. E, ollo, a maior parte das noticias e fotos que saen nos medios de comunicación eran de tamaño pequeno ou moi pequeno e casi todas as noticias negativas para a imaxe da muller. Mundo Deportivo, 26 de setembro. Crítica a un árbitro de fútbol peruano. É a única noticia que daba do deporte femenino. O AS, o 30 de setembro. Artigo onde aparece a muller dun xogador de básquet en toples. Esa é a visibilidade que tiñamos as mulleres ese día. E o 21 de novembro, no AS e no Mundo Deportivo, pois eran unhas deportistas espiras para conseguir patrocinio. Estudio que fixemos nós desde Mudegá. Bueno, Mudegá é unha asociación de mulleres deportistas galegas, a que vos invito a participar a todas. Non é de xeito altruista. Eu non son profesional do deporte, teño unha escola infantil e traballo cos nenos, non? Todo o que fago deporte é de xeito altruista. Nós en Mudegá fixemos un estudio e analizamos a Voz de Galicia, Faro de Vigo, O Progreso, La Región, Correo Gallego, Marca e Mundo Deportivo. No 2007, o espazo dedicado ao deporte femenino era o 2,3%. O estudio, fixémolo durante 30 días, non recordo o mes. Foron 30 días durante un mes e foi lamentable. Pero se foi lamentable no 2007, repetimos o estudio no 2009, o mismo mes e os mesmos días, e a visibilidade baixou ao 2%. Falar do deporte femenino é facelo do deporte que non ten visibilidade, do deporte a que non lles ofrecen as mesmas oportunidades. E se non somos visibles, é moi complicado acadar a autoestima, o recoñecemento social e, sobre todo, nestes intres, ca crise tan grande que estamos a pasar, a necesaria sponsorización. Veía no vídeo que decía Boquete que ela non tiña referentes femeninos. Pois é lamentable. Eu son de Coruña, eu xoguei ao fútbol, gañei 3 campeonatos como xogadora, pero claro, como non somos visibles, non nos coñece ninguén. Eu dixo moitas veces, cando vou dar charlas, se fora home,
tendo gañado como gañei 8 veces entre adestrador e xogador o Campeonato de España, seguro que estaría pola rúa asinando autógrafos. Como son muller, a mí me coñecen na miña casa pouco máis. Podo decirvos que cando me nombraron seleccionadora galega de fútbol, dixenvos xa que traballo nunha escola, sempre manteño, non? A Galicia vou facer unha entrevista. Entón, ao día seguinte, a avoa dunha nena, dunha alumna, viña asustada, chegou asustada. Pero mira, acabo de ver que vas a adestrar a selección de fútbol. Sabes algo de fútbol, ti? E dice, bueno, sí, algo sí, pero bueno, é para que vos fagades unha idea. Outro dos nosos problemas é a escasa presencia das mulleres nos órganos de dirección do deporte. A mí me fai moita gracia o COE que marcouse unha meta, que acadamos o 20% de presencia nos órganos de dirección. Eso é o que proclama o COE. Pero, por contra, a xunta directiva do COE, o presidente, un home, vicepresidentes, 4 homes, director xeral, un home, e despois hai membros executivos 9, sí, aí temos 3 mulleres. Eles son os que están proclamando de que ten que haber igualdade. E sigo dicindo, como podedes ver, aquí na Galicia son 59 federacións deportivas as que existen. Solamente hai 2 mulleres presidentas das federacións, que son Carmen, na Federación de Karate, e Nuria, na de Salvamento e Socorrismo. Como podedes ver, a equidade no reparto de postos de responsabilidade está aínda moi lonxe. E se non somos capaces de formar parte dos órganos de dirección do deporte, o deporte femenino seguirá sempre a ser un apartado a tratar, un asunto, a tratar no apartado de robos e preguntas. E agora xa para rematar, simplemente vou tocar outro tema, o das brechas salariais. As diferencias económicas varían segundo sexas home e muller, evidentemente, non? Primeiro, que as mulleres non se nos permite ser profesionais. Ahora mesmo falamos de profesionais do fútbol. Profesionais do fútbol non podemos ser porque hai unha lei que di que solamente se recoñece a profesionalidade por modalidade de sexo. Como o fútbol profesional, o fútbol masculino profesional, as mulleres nunca podemos ser profesionais. De feito, eu son responsable de AFE en Galicia, empezanse a facer contratos profesionais, pero son contratos que fan os clubs cas deportistas, pero non hai un sindicato, non hai nada que regule eses contratos. Na Galicia temos solamente, agora o DEPOR fixolle licencia profesional a 2 xogadoras. Vou casi calar a boca e decir o que cobran, porque sería irrisorio, non? Na Galicia temos solamente, eu considero, 2 futbolistas profesionais, realmente profesionais. Unha é Vero Boquete, eu tiña a honra de dirixila, estivo comigo na selección. Vero, pois, máis ou menos está a gañar sobre 35.000 euros mensuais. Creo que é unha boa cifra, evidentemente eu traballo 10 horas diarias e non as gaño, non? Pero, bueno, é Vero Boquete, é o noso referente. E a outra, quixera ver algún xogador, non? Que gañe eses cartos. E a outra xogadora é Sheila Sánchez, que está en Austria. Sheila, seino de Guamán porque é a filla de unha das miñas mellores amigas, adestrou comigo de pequeniña, de feito fun eu a que intervín para que se fora para lá. O gran éxito de Sheila, pois está a cobrar 1.400 euros casa e piso. Esa é a profesional, está en Austria. Vou poñervos simplemente uns detalles. Pádel, Federación Española de Pádel, campeón masculino percibe 30.000 euros. A campeoa, xusto a metade, 15.000. Forcross, temos a Eva Castro, que tamén está con nos en Mudega, é unha grandísima amiga miña. Eva Castro proclamouse subcampeoa de España outro día, en Andalucía. Os 3 primeiros clasificados recibiron premio e recompensa económica, trofeo e recompensa económica. As 3 primeiras clasificadas, solamente trofeo. Fútbol sala, Mundial de Guatemala. España quedou subcampeona do mundo. De feito, Vane Sotelo, unha rapaza de Ourense, foi Balón de Ouro, a mellor xogadora do Mundial. Estas rapaces estiveron concentradas nas Rozas durante 15 días e despois foron ao Mundial, estiveron casi en Guatemala, en Rusia están agora, sobre 25 días. Canto percibiron estas rapazas por todo isto? 300 euros cada unha. É dicir, que nós non podemos deixar o traballo para dedicarnos ao fútbol, non podemos ser profesionais.
Para que os fagades unha idea que é o máis sangrante, selección estatal de fútbol. Un xogador de fútbol cobra 6.000 euros por cada partido que xoga, sexa amigable ou non. Un xogador de fútbol, cando acude a un mundial, recibe da Federación Española de Fútbol un reloxo valorado en 18.000 euros. Creo que xa sabedes as primas que tiñan os xogadores que acudiron ao mundial, que eran 720.000 euros por cada un dos xogadores. As nosas rapazas, as que foron ao mundial, tiñan unha prima tamén, sí, 35 euros diarios. Eso despois de moito discutir e de moito pelexear, porque a Federación quería darlles 15. Despois tiñan tamén 200 euros por partido gañado e 100 por partido empatado. Lamentablemente non gañaron ningún partido, co cal, cando regresaron, non sei, percibiron sobre 900 euros. Na Federación Española, que nos trata moi ben, tamén hai que decir que cando un xogador debuta na Selección Española de Fútbol, recibe a medalla de oro da Federación Española. Unha xogadora ten que disputar 10 partidos para que a Federación lle entregue a medalla. Máis nada, moitas gracias. Boas noites. Eu voulle dar un pouco unha volta de torca ao que se está falando, porque senón creo que vou ir deprimida para a casa. Entón, vou falar un poquinho de outro tema que tamén é importante no deporte. Gustaríame continuar entonces este coloquio cunha conversa que sucedía a semana pasada, camiñando hacia o pantano, ca miña compañeira Laura. Ambas temos nenos en idade de probar as diferentes e múltiples disciplinas deportivas. Logo dun bon rato de parola, a conversa derivou ata esta pregunta. Cal debería ser o obxectivo da práctica deportiva? As respostas entre nós foron consoantes, pero coñecedoras de outras opinións. Gustaríame expoñelas para que cada quen se quede ca resposta que máis se ajuste aos seus principios. Ademais, gustaríame falar dun tema pouco tratado, sobre todo a nivel amateur, que me parece fundamental para calquera deportista, que non é outro que a retirada. Necesito unha chuleta porque non fun dotada ca verborrea, nin ca riqueza lingüística, e menos ca extroversión necesaria para expresar as miñas inquedanzas. Pero sí conto con persoas de incalculable valía que me rodean. Entón, o texto que vos vou a ler a continuación, aínda que non saí das miñas mans, está en total sintonía cos meus pensamentos e as miñas creencias. Así que espero que o disfrutedes e que resolva algunhas das dúbidas que a Laura e a min nos surxiron no paseo matutino. Se hai algunha cousa cando un deportista inicia a súa carreira é que esta vai rematar nalgún momento. É un momento complicado e difícil de xestionar. Os índices de xogadores da NBA que se arruinan nos primeiros 3 anos despois da retirada asustan, superando o 80%. Isto indica que, sobre todo a nivel profesional, a maior parte dos deportistas viven nunha burbulla, illados da realidade e centrados exclusivamente no rendimento deportivo. É paradigmático o caso de Víctor Valdés, que confesaba nunha entrevista que durante a recuperación da súa grave lesión de xeonllo, o que máis impacto lle produciu foi ter que enfrontarse a situacións cotiáns como viaxar en metro, manexar moedas, descender o nivel dos mortais. Moitas estrelas chegan a sufrir depresión cando o foco se deixa de pousar sobre eles, cando deixan de ocupar portadas e titulares para pasar a un estado de semianonimato nunha sociedade acostumada a consumir ídolos coa mesma frecuencia coa que se consume calquer outro produto. Pero tamén os amateurs se afrontan a un proceso traumático cando lles chega o momento de abandonar a práctica deportiva de competición. É difícil xestionar o paso dunha rutina de adestramentos a unha actividade moito máis moderada ou incluso nula e voluntaria. Deixar de ocupar un rol a nivel social deixa de ser a que fai taekwondo, o que é pívot de baloncesto ou o que xoga de dianteiro, aínda que sexa a nivel moi local, en un círculo íntimo, para perder esa identificación
que o que non deixa de ser un símbolo de estatus tamén implica as súas dificultades, tanto a nivel psicolóxico como físico. E para afrontar con recursos este punto, inevitablemente vai chegar, é importante dotar os deportistas de recursos suficientes. A adquisición destes debería, aínda que moitas veces se olvide este aspecto, ser implementada durante a propia etapa competitiva e, sobre todo, na formativa. Socialmente está moi extendida a idea mentirosa de que no deporte o máis importante, a veces incluso que o único importante é gañar. E esa é unha idea mentirosa porque é injusta, desigual e está ao alcance dunha minoría irrisoria de practicantes. Se pensamos en calquera competición de calquer deporte en calquer parte do mundo, a cantidade de non gañadores da mesma sempre superará abrumadoramente a de gañadores ou gañador. Entón, se reducimos o obxectivo do deporte á victoria, cando este non chegue, que queda? Pois non queda nada. O deporte debería cultivar na iniciación e continuala incluso a niveis de alto rendimiento a idea de que o obxectivo debe ser lúdico. Obviamente, gañar é divertido e é o fin último de xogar e competir, pero non debe confundirse finalidade última con finalidade principal. Hai que divertirse co que se fai e dese xeito, se se consigue gañar, a satisfacción será grande, pero se non se logra, quedará a satisfacción de ter desfrutado. E tendo en conta a proporción que comentábamos antes entre gañadores e non gañadores, é lóxico pensar que debería poñerse certa preocupación no que vai ser unha amplia maioría de practicantes. Se o único que importa é iso, a frustración de non gañar desembocará en altísimas tasas de abandono deportivo prematuro. Se se permite e se anima a desfrutar da práctica en sí, a situación é distinta, porque se obteñen recompensas de outro tipo sempre, e non supeditadas a un triunfo que casi nunca está ao 100% nas mans de quen o intenta. É dicir, un pode preparar unha competición determinada, un partido determinado, un ciclo olímpico determinado, e que cando chega o momento se produzca unha lesión, o rival sexa mellor, os nervios xoguen unha mala pasada e non se obteña unha victoria, por moi boa que fose esa preparación. Se o único que se vende esa preparación é a recompensa final da victoria, efectivamente estaremos ante un fracaso, principalmente a nivel emocional do deportista. Pero se a recompensa está na propia preparación, na cultura do esforzo, que me parece fundamental, na mellora de resultados ou habilidades, pode chegar ese momento e suceder algunha desas desgracias e non pasar nada. O obxectivo, polo menos o principal deles, está cumplido. Todos temos en mente a Rafa Nadal cando falamos de esforzo. É certo que gaña moito porque é un superdotado no seu, pero é o mellor a nivel de traballo e esforzo porque desfruta mellorando o seu xogo e aprendendo incluso e sobre todo das derrotas, superando retos e rivais que non lle poñen difícil, que lle poñen difícil. Nos últimos Xogos Olímpicos fixo un esforzo físico asombroso para gañar o ouro en dobles, mentres pelexaba por gañalo tamén en individuais. Viña dunha longa inactividade e pagou o esforzo físico caendo en semifinal con Del Potro, tras un partido precioso no que os dous deron unha lección de pundonor. Perdeu, pero non creo que ninguén no mundo puidera falar de fracaso tras aquel partido, porque deu todo canto tiña, fixo o mellor que puido e polo que fora ese día o seu rival foi mellor que el. Xusto despois do partido, declarouno así en roda de prensa, que desfrutara moito do torneo, que atopara boas sensacións e que iso lle ia servir para o futuro. Desdramatizouno porque non hai drama na derrota se desfrutas do camiño. E para implantar esa cultura do esforzo e o desfrute por encima da victoria, a iniciación deportiva ampárase no triángulo fundamental: deportistas, pais e adestradores. É necesario que o triángulo este equilibrado. O primeiro, que é un formador, debe ter en mente que se adica a formar persoas, que iso significa non poñer obxectivos competitivos por encima de nada. Pero o papel máis importante neste aspecto é o dos pais,
que deben apoiar o formador sen entrometerse no seu labor. Se os dous primeiros vértices do triángulo están en sintonía e ben equilibrados, é moito máis fácil que o terceiro se integre nesa idea. E se é capaz de desfrutar da práctica deportiva con serenidade e sen estar condicionado pola victoria ou pola derrota, a adhesión será moito maior, o deportista será mellor, menos estresado e máis feliz. E os seus recursos para xestionar situacións tanto deportivas como da vida serán moitísimo máis ricos, incluída a que falábamos ao principio, a retirada, que a diferencia da victoria é unha que vai experimentar co 100% de seguridade. Só me gustaría acabar un pouco co que veñen falando as miñas compañeiras, e que vai sendo a hora que as rapazas paremos de esperar, porque a palabra esperar xa queda un pouco aburrida. Esperar a que te inviten a sair, esperar a ter novio, esperar a que me inviten ao cine, esperar. E a ver se cambiamos o esperar. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Moitas gracias, María, por convidarme a esta palestra. Gracias tamén a Noelia, porque gracias a ela... estou un pouco cerca, non? Gracias a ela, falando nunha conversa que tivemos fai uns días en Xermade, nunha actividade que fixemos ali, me comentaba que ibades a facer esta palestra e comenzamos a falar dunha iniciativa que fixemos fai uns anos no Concello de Xermade e dixo, pois que idea máis bonita, por que non te animas a vir a contala nesta palestra que organizan nas Pontes? E digo, bueno, pois si pode ser de interese ou pode servir para outras persoas, pois eu encantada de compartir o que ali fixemos. En este caso, esta actividade saliu porque, bueno, en Xermade eu estou ali como educadora familiar e, entre outras actividades, organizo actividades relacionadas con temas de igualdade. Temos un plan de igualdade e, entre outras áreas, tamén se leva, hai un área como de deporte, non? Entonces, fixemos unha actividade de deporte contra a violencia de xénero e, entón, por un lado, queríamos sensibilizar a poboación sobre o problema das desigualdades que tanto falaron aquí xa o resto das compañeiras entre homens e mulleres e sobre os malos tratos en particular, suprimir e previr mediante unha acción positiva a discriminación hacia as mulleres mediante unha actividade que está atribuída fundamentalmente a homes. En Xermade temos un equipo, tiñamos en ese momento un equipo de fútbol sala feminino que se saliu a raíz de aquí, pero había 5 equipos de fútbol campo, agora en este momento 4, que levan moitísimos anos xogando. De feito, o de Roupar cumpleu fai un ano os 75 anos. Quer dizer que o mundo do fútbol en Xermade e os equipos que hai falan por sí mesmos. Queríamos implicar a diferentes colectivos colaborando na realización da actividade. Por un lado as administracións, por outro lado o colexio, ali somente temos un colexio de infantil e primaria, a población en xeral e, en este caso, tamén a unha asociación de mulleres víctimas unha asociación que traballase con víctimas de violencia. En este caso, fixemos un partido solidario e os cartos que se recadaron foron para a Asociación de Mulleres Separadas e Divorciadas de Lugo. Queríamos motivar as mulleres para que a raíz desta iniciativa fixesen un equipo de fútbol sala feminino a nivel profesional no Concello. Outro dos nosos obxectivos era ocupar o tempo libre de ocio das mulleres e facilitar que a raíz deste tipo de actividades saíran á luz casos de violencia de xénero que están tan escondidos no medio rural. Unha das primeiras cousas que fixemos foi convocar as mulleres do Concello, todas aquelas que quixeran participar. Fixemos varias reunións, plantexámoslle esa idea de facer, en este caso, un par de equipos de fútbol sala feminino, nos que entrenaríamos durante varias semanas ou varios meses, o que las consideraran. En principio, a idea solamente era facer o partido
no mes de maio, pero ao final elas mesmas foron propoñendo adestrar semanalmente e foron elas as que propuxeron tamén este logo que é Stop a Violencia de Xénero, que iba en todas as camisetas dos dous equipos pola parte de diante, e elas foron as que diseñaron o logo. Despois, a maiores, na parte de atrás, en vez de levar os nosos nomes, pois todas as persoas, en este caso eran en un equipo 14 mulleres e en outro 13, iban todas palabras en positivo: paz, amor, escoita, comprensión, sentimento. Os adestradores tamén levaban unha camiseta coa palabra igualdade e o outro equipo coa palabra compromiso. E o árbitro levaba a palabra solidaridade na súa camiseta. Os adestramentos que facían estas mulleres eran os venres de 7:30 a 9 da noite e despois as que podían, por motivos familiares e por motivos laborales ou de estudios, pois iban tamén os martes. Os equipos que tivemos, os podedes ver aquí nas fotografías, un dos equipos era Agarimo e outro equipo era Relúa. Como vos decía, todo isto rematou nun partido solidario o 19 de maio de 2007 e a partir de aí naceu o equipo Relúa, que foi co nome que decidiron quedarse, un grupo de mulleres dali do Concello de Xermade. Unha das cousas que me gustaría recalcar e decir, que tamén o comentaba a Laura Pernas, era unha das porteiras, había 4 porteiras, unha das porteiras do equipo, foi capitana e presidenta do Relúa desde o seu nacemento hasta a súa desaparición fai 2 anos. Relúa xogou na División Provincial Feminina de Lugo, gañando a Copa Provincial e foron subcampeonas de Liga en estos apenas 6 anos. Unha das cousas que comentaba a Laura é que para elas foi unha experiencia inolvidable e que todas lembran con moito cariño. Síguense reunindo de vez en cando e sí que é certo que agora por motivos moitas veces familiares, algunhas casaron, marcharon do Concello, outras teñen familia, a veces o tema da xente que estudia fora do Concello e que non poden vir semanalmente a Xermade, pois tamén impide que poidan continuar con ese equipo que elas tiñan, foron quedando cada vez menos. Sí que é verdad que algunhas delas, entre estas persoas, Laura, por exemplo, está xogando na Pastoriza, hai outra compañeira que está xogando aquí nas Pontes en fútbol 8, outra das compañeiras, 3 delas están xogando en Lugo e hai algunha que está en equipos de máis categoría en Friol. Laura comentaba tamén que para elas que foi unha experiencia moi enriquecedora porque xogaban persoas de todas as idades. Xogaban nenas, de feito, ela xogou coa súa filla que tiña 16 anos en aquel momento, cando ela tiña 33, me parece, no momento que xogaron xuntas durante varias temporadas. Esta foi a iniciativa que tuvemos ali. Paralelamente, puxémonos tamén en contacto cos equipos de fútbol de campo masculinos, propuxémoslles que, además de participar apoiando esta iniciativa, pois que eles mesmos nas súas camisetas levasen o logo, o mismo logo que levaban elas nas camisetas da equipación, e se fixeron unhas tarxetas que se repartiron tamén entre todos os equipos nas que iban os logos de cada unha dos equipos e logo pola parte de atrás teléfonos de interés, Policía, Garda Civil, Urxencias, Policía Autonómica, o CIN, en este caso de Villalba, que nos correspondía por zonas, servicios sociais, etcétera, etcétera. Sí que unha das cousas que nos comentaban, agora nos dá pena realmente, por iso poñía aquí un ata prontiño, a mí me dá pena que este equipo desaparecera, pero é certo que nosotros temos unha poboación moi pequeniña e que a veces atopar xente para facer determinadas actividades non é como concellos máis grandes. Eso que provocou é a dispersión destas xogadoras a equipos de outros concellos, as que poden, e outras o abandono, moitas veces provocado polas maternidades, polos casamentos e as obrigas familiares que nos siguen obrigando moitas veces a estar na casa, aunque non debería de ser así, pero, todas sabemos que a realidade é a que
A veces hai que deixar de ter de compromisos profesionais ou de progresos profesionais por atender as nosas familias porque nos educaron así e moitas persoas siguen facendo así. Queda moitísimo por traballar no tema de igualdade, todo o que comentaron aquí as compañeiras e moito máis, tanto no deporte como no resto das áreas das nosas vidas cotiás. O gallá, o deporte en femenino, se vexa máis e non só a altas horas da noite, como fan en moitas ocasións, como para querernos tapar un pouco a boca, pois poñen certos partidos ou certas actividades femininas deportivas, pero claro, a horas que a maioría da xente está xa descansando. Por último, sí que me gustaría, cando falaba ver o boquete das referencias e despois Pilar, eu teño como unha espiniña no meu concello porque en esa época estuve intentando indagar se había ou se houbera en algún momento equipos de fútbol feminino no concello. E se é certo, agora mesmo só dispoño desta fotografía do de Cabreiros xa no ano 65, pero sei que houve 3 equipos de fútbol femininos que facían como unha especie de liga informal que se xuntaban cando podían e entonces de vez en cando botaban un partido sin ser unha liga oficial como as ligas masculinas. Entón, que o interese por este tipo de actividades que non é desde fai 10 anos ou 15 ou 20, senón que vende moito máis atrás, que a veces está recollido ou non, e que a nosa experiencia ali no Concello de Xermade foi esta, que a nosa motivación era que as mulleres practicasen deporte, que practicasen deportes que ademais eran inicialmente deportes masculinos e que ademais nacese ese equipo de fútbol sala feminino que estuvo durante varios anos. A min este convite o que me dá a oportunidade de darlles as gracias a todas esas mulleres que colaboraron e que participaron en esa iniciativa hasta o día de hoxe, de alguna maneira, e poderlles facer como esa pequena homenaxe por estar aí durante esos 7 anos. Moitas gracias a todas e a todos. Perdón, esquecín decirvos que no tema económico falábamos outro día no grupo de WhatsApp xusto, anteonte, un club de Ourense, Santo Domingo, creo, de tenis, anuncia un trofeo de tenis. A inscripción para todos igual, se seamos homes ou mulleres. Os premios, as mulleres se van a cobrar moito menos que os homes. Teño que decirvos que dende Mudegá o collimos mal, empezamos nas redes a largar moita merda, se é certo, e onte o presidente do club pediunos disculpas, dixo que iba a puso un pouco... É de agradecer que polo menos nos tivo en conta e que o premio será igual para homes e para mulleres. Pois moitas gracias tamén por loitar por esa igualdade. Non sei se por o público queredes preguntar algo, comentar algo, non? Bueno, pois damos por finalizada entonces a palestra. Moitas gracias por vir, espero que vos gustase este coloquio, esperamos poder organizar moitos máis, non? Desde Xuntos pensamos que este tema, que era moi importante tratar este tema para darlle visibilidade, para poder facer algo de pedagogía, non? E para tratar de que as cousas no deporte cambien un pouco, non? Como ten que facer en moitos outros ámbitos da sociedade. Esperamos facer moitas outras palestras e que, a poder ser, veñan con boas novas a favor das mulleres, non? Así que moitas gracias a todas e a todos.